A voceira do Grupo Municipal do PSDG no Concello de Ourense e secretaria xeral do partido na cidade, Natalia González, explicou esta mañá ante os medios de comunicación que non se poden poñer liñas vermellas cando se abre un espazo de diálogo imprescindible para sacar a cidade do letargo que padece hai 7 anos. Nos, aparte de actuar con coherencia, con responsabilidade, temos valentía política, temos autonomía e, sobre todo, temos respaldo e dignidade. E por que o facemos? Porque creo que é evidente, e todos e todas o sabedes, que a situación do Concello de Ourense ven sendo insostible nos últimos 7 anos. Nos nunca apoiamos a Gonzalo Pérez Jácome, nos nunca apoiamos orzamentos de Gonzalo Pérez Jácome, nos nunca participamos do pasteleo político que hai no Concello de Ourense. Proponse como alternativa a Jácome e defende que os concelleiros do PSOE e os do BNG superan en números do PP. Hai que ser rigurosos. 7 non é maioría absoluta, en ningún caso. 6 máis 4, quizáis sí. E creo que hai que ser tamén honestos. Aquí hai quen branquea a Gonzalo Pérez Jácome, quen lle interesou que fora alcalde, quen votou a favor de fora alcalde, quen volveu a renovar a súa confianza para manter noutras institucións o goberno, e quen agora se erixe como alternativa ao mesmo. Partido Popular e Democracia Orensana son absolutamente iguales e non son alternativa a nada. Eu o que creo é que falla no medio o Bloque Nacionalista Galego cando tuvo que tomar unha determinación para dar un goberno alternativo a esta cidade, o que dixo é que apoiaría únicamente a un alcalde ou alcaldesa socialista. Entonces eu creo que as posturas están claras desde fai tempo, e máis, o último goberno decente, competente e responsable que tivo a cidade foi un bipartito liderado polo Partido Socialista co apoio ao Bloque Nacionalista Galego. Nesta liña engadiu que as edís do PSDG teñen equipo e programa e que non resulta lóxico que quen levou ata o bastón de mando a Jácome sexa o que pon liñas vermellas antes de sentarse a falar sobre o futuro da cidade.